O 8 de abril este ano publicouse a Lei 7/2022 de residuos e solos contaminados para unha economía circular. A lei supón unha auténtica revolución, todo aquel familiar, persoa, institución, negocio, comercio, industria, que xere residuos, pasa a ser responsable dos residuos. Prohíbe expresa e taxativamente que todo residuo que poida reutilizarse ou reciclarse vaya a incinerar ou a vertedoiro. Terceiro, prohíbe as queimas agrarias. E di que os bioresiduos agrarios ou silvícolas hai que tratalos a forma que aportarlos á terra, compostalos ou facer biogás. A partir do 30 de xuño deste ano é obrigatorio por parte de bares, restauración, supers, todo, panaderías, todo, é obrigatorio a separación dos bioresiduos e a separación dos aceites usados. E incluso mandata a Xunta os concellos para inspeccionar e sancionar. A Deputación non ten competencias no asunto directo, non xestiona ningúns residuos, pero, ainda así, queremos colaborar, digo, para que non sorprenda. Se empeza a haber inspeccións, se empeza a haber despois sancións por non facelo, pois, facendo unha campaña, non, de comunicación, o máis potente que podemos.